O Orzán é un dos topónimos máis singulares que ten a cidade da Coruña, non? Con el designamos toda unha enseada que está limitada por un extremo pola Torre de Hércules e polo outro polo Monte de San Pedro, que tamén é coñecido no mundo mariñeiro como Monte de Penaboa ou simplemente a Penaboa, non? Ao fondo desta enseada, tamén coñecido como Mar de Orzán, está situada a Praia de Orzán, que é un dos areais máis coñecidos da cidade. Neste areal de Orzán, a finais do século XVII e comezos do XVIII, comezou a construirse diferentes vivendas que eran coñecidas co nome de Areal de Orzán, un nome que despois quedou reducido en Rúa de Orzán, non? Tamén, a parte da Rúa de Orzán, está a Cancela de Orzán e o Curro de Orzán, que eran topónimos antigos, este último de Curro de Orzán que xa non existe na cidade. A parte destes topónimos, outro topónimo na cidade que ten o nome Orzán é a Agra de Orzán, un barrio dos máis populosos de toda Europa, que até mediados do século XX era un inmenso terreo de labor, dai o nome de Agra, cuxa orientación era cara ao mar de Orzán, que se vía desde Agra, non? Dai o nome da Agra de Orzán, non? Trátase dun topónimo único, prácticamente único en Galicia, non? Non existe en todo o nomenclátor, no máis de medio millón de topónimos que hai registrados en Galicia nomeada, só hai un único Orzán, un monte Orzán, no concello de Viana do Bolo, na provincia de Ourense, que está á beira do río Vivei. Como vemos, é un topónimo moi singular, pero aparte diso, ademais diso, é un topónimo que ten moita historia, é un topónimo que se vincula á cidade da Coruña. A pesar de que, como dixemos, Orzán é un topónimo prácticamente único, foron moitos os autores que quixeron deitar luz sobre este topónimo escudo, un topónimo que non ten parello co galego actual, non? Foi o padre Sarmiento primeiro que aventurou unha hipótese e relacionou este topónimo coa Torre de Hércules, non? E con un faro que había en Francia, nunha cidade francesa que se chama Boulogne-sur-Mer, que se chamaba Turrinardes. Segundo o padre Bieito, Turrisardes, que significaría algo como Torre Ardente, ou torre que ten un facho como tiña antes a Torre de Hércules, sería en orixe o primeiro nome que tiría a Torre de Hércules, non? E a partir del, de Turrisardes, cunha evolución en Orzans ou Ardans, sería os primeiros nomes do Orzán. Esta hipótese tampouco lle gustaba moito ao padre Bieito e aventurou que tamén podría derivar dun termo marítimo, que é orzar, un tipo de navegación que poñer a proa en dirección de sotavento a barlavento para aproveitar o vento, non? Estas dúas hipóteses do padre Sarmiento foron recollidas por outros autores posteriores, como Biceto ou como Carreal Dao. Carreal Dao, nun artigo no Boletín da Real Academia do ano 1931, aparte de recoller estas dúas hipótesis, falou de outras dúas, non? Nunha primeira falaba de dúas palabras prelatinas, presentes a día de hoxe no vasco, orchi e archán, que significa como tormenta e ruido, non? En referencia ao ruido que podía facer o mar nesta zona da Coruña, non? E despois tamén recolleu outra de Lorenzo Villanueva, do ano 1831, que ligaba o topónimo Orzán ás illas Sisargas, que se poden ver en días que están bastante claros dende aquí, non? Estas 4 hipótesis, as dúas recollidas por Uxío Carré e máis a de o padre Bieito, padre Sarmiento, non foron suficientes, mesmo Luís Monteagudo consideraba que non eran acaídas, e falou de que esta é unha praia ou un lugar orichana, é dicir, un lugar cheo de ourizos, un lugar que sí, que realmente había bastantes ourizos, especialmente na Rúa do Matadoiro ou na praia do Matadoiro, pero que tampouco se pode explicar fonéticamente. Estas 5 hipóteses son descartadas pola filoloxía moderna porque non se sosteñen tanto pola evolución fonética do galego delas ou porque non teñen o criterio que chamamos científico, non? Máis recentemente, Edelmiro Bascuas lanzou a súa propia hipótese e ligou o topónimo Orzán co río Orza, unha afluente do Deva. Segundo Edelmiro Bascuas, este Orza e tamén Orzán proceden dunha raíz cuns temas ortia ou ortium, que poden significar algo así como agua que flúe, neste caso o mar, non? E apoia a súa tese, Edelmiro Bascuas, comentando que antigamente, na antigüidade, Orzán, toda a zona da Coruña eran unha illa, non? E o Orzán, o mar de Orzán, pasaba entre elas. Por tanto, esta hipótese de que a agua que flúe se vería refrendada por esta situación antiga e non actual do galego, non? Nos consideramos, por tanto, que esta tese de Edelmiro Bascuas
a que pode explicar moi ben o topónimo Orzán, un topónimo que é único, pero que ao mesmo tempo é moi específico e moi propio da cidade da Coruña.